Vamos a ver. Vamos tamén a facer reaccionar outro líquido con un sólido. Con este vinagre, esta reacción podédela facer na casa perfectamente. Este vinagre, o vinagre é ácido, ¿sí? Que ácido ten o vinagre? Ácido ten acético, un ácido orgánico, ácido acético, ¿vale? Ácido acético. Vedes, este olor tan característico que ten o vinagre é debido a eso, ácido acético ou ácido acético. E vamos a facer reacción, bueno, isto era unha probeta, dixemos, non? Isto é unha traza vermella. Traza vermella. E vamos a facer reaccionar entonces con un sólido. E o sólido que vamos a utilizar é... O sólido que vamos a utilizar é bicarbonato sódico. ¿Sí? Coñecedes o bicarbonato sódico? Sí, para que se use? Para que hinchen os bizcochos en repostería. E para que máis se pode utilizar? Para que? Para acidez de estómago. Para acidez de estómago. Bueno, se vos fijades, mira, vedes? É unha... Sáltame. Vedes? Sacadeos un pouquinho, se non estades a latar iso. Vedes? Sí? Bueno, por que utilizo un globo? Porque me interesa inicialmente ter os dous reactivos separados. Está? Ter os dous reactivos separados. Ya lo sé. Eso es algo para separar porque os componentes sólidos os componentes máis diluídos que salgan disoltos dentro do proceso do ADN que queremos nos visualizar, que queremos recordar. Ben, vamos a deixar repousar un pouco. Esta é unha maqueta, un modelo molecular de ADN. Vedes que hai unhas partes que se repiten, que sempre as iguais. E o que varía son estas pequenas... Para que a reacción teña lugar, teño que poñer en contacto os dous reactivos. O ácido acético, que está no vinagre, e o bicarbonato que teño no globo. Vale? Eu o que vou intentar é ter un sistema pechado para que os produtos que se formen na reacción non escapen á atmosfera, que queden no meu sistema pechado. Vale? Para eso, o que fago é collo o globo e axusto yo a boca ao matracerle medio. Vale? Aquí teño un reactivo e aquí teño outro reactivo. A reacción iníciase cando poña en contacto os dous reactivos. Entonces, podo engadir o sólido moi lentamente, co cual a reacción iría un pouco lenta, ou podo engadilo todo xunto e a velocidade sería máis rápida. Entonces, vou a engadilo todo xunto para que vexades a rapidez da reacción. Vedes? Estáse formando un gas. Vedes ese burbuxeo que temos aquí dentro? Sí, estáse formando un gas que intenta escapar da disolución e con ela arrastra parte da disolución. ¿Y si ahora lo agitas? ¿Dónde estou? Si o agito, estaría formando máis gas. ¿Dónde está recollido ese gas que se formou no globo? Entonces non deixei escapar a atmósfera o reactivo que se formou aquí, sino que o recollí no globo. Está? Bueno, esta reacción utilizámola en química para demostrar a lei de conservación da masa, coñecida tamén con nome de lei de Lavoisier. Lei de Lavoisier. Se eu teño os reactivos iniciais e os produtos que se forman quedan recollidos neste sistema pechado, foiseme algo a atmósfera? No. Por lo tanto, como sería a masa antes e despois da reacción? Como sería a masa? Variaría ou sería igual? Non variaría, porque teño a mesma, non deixei marchar nada a atmósfera. En cambio, se eu en vez de recoller o gas neste globo non o recollo e o deixo marchar a atmósfera, parte da materia foise co CO2, non? Por lo tanto, a masa sería maior ou menor? Menor. Está? Está entendido? Sí?
y poder separarlo. Ficademos ao Nos principio, vamos a utilizar arrastrou parte da disolución porque a reacción era tan violenta e a cantidad de CO2 que se estaba formando era tan alta que intentaba escaparse, por eso arrastraba. Ahora a reacción é máis lenta, estáse formando CO2. Vedes? Sí? Continuamos entón? Bueno, tócame. Tócame. Non o vexo. que se libere, que se desate completamente. Como está o matraz? Pues vamos a poner o Como está o matraz? Frío. É dicir que esta transformación química levou asociada a unha absorción de enerxía e por eso absorbeu a enerxía do matraz, vale? Son reaccións endotérmicas, absorben enerxía. Está?